Llevamos. Boas tardes a todas, a todos. Vamos a dar conta do pleno ordinario do convocatorio de 21 de este 7 de 2023. E estábamos pensando se primeiro incluir dúas cuestións despois das atas. No tens que tocar mañá. Sí. Atas non hai, no primeiro punto do orde do día, a ata anterior ainda non está para ver, ainda non se acabou, entón decidimos incluir os puntos que llegaron con hoxe, que dan hoxe a notificación dos festivos do 24, que vai pasar a secretaria. E outra era poñer no plano organizativo a proposta de grupo municipal do Partido Popular de Carnota. Sí, fala sobre isto. Lo del grupo, bueno, vamos a votar su inclusión, pero es dar cuenta del pleno. O sea que es, si alguien tiene algo en contra de incluirlo, pues se incluye por unanimidad y se da cuenta de la constitución del grupo municipal del Partido Popular con Agustín y José Lizarra. A outra era a proposta de festivos locais para o ano 24, o ano que vem. Votamos a inclusión da proposta este. Votos a favor? Unánime, vale. Pois, en cumprimento das instruccións recibidas á Subdirección Xeral de Relacións Laborais e Xefatura Territorial da Consellería de Emprego e Igualdade, comunica ao Concello o calendario laboral para o ano 2024, en canto a festas laborais na Comunidade Autónoma. Co obxecto de determinar os seus días de festa e carácter retribuído e non recuperable deste termo municipal para o vindeiro 2024, as datas que se proponen son o 13 de febreiro de 2024, martes de entroido, e o 31 de outubro de 2024, xoves. Despois daremos conta deste acordo a Xefatura Territorial da Consellería de Emprego e Igualdade. Algo que decir? Martes 13 de febreiro é xoves, 31 de outubro, antes do Día de Difuntos, do día 1 de noviembre. Algo que decir? No, simplemente que o martes, que era un lunes aí. Xa, é o martes de Trillo. No, No, 30 de outubro é martes, que era un lunes aí. Non hai, non, 31 de outubro é xoves. O 31 de outubro Ah, eu te cato, espera. É xoves e... no ano que ven. Do 24. É o Vértice é festivo que? Nacional, non? É nacional, sí. O día 1 de novembro. Votos a favor? Sí. Unánime. O terceiro punto é a aprobación da conta xeral do exercicio económico 2022. Pero que hai unha punta máis. Perdón. O punto 2, sí. A proposta de aprobación da periodicidade das sesións plenas. Bueno, na pasada sesión organizativa e tras a lectura da proposta pola Presidencia foi presentada a proposta alternativa polo BNG, constituído polo grupo, constituído da sesión, ou non se votaba a súa inclusión na orde do día dado o carácter do escrito, de facto tratábase dunha emenda, segundo o ROF, pero o que resultou aprobado en consecuencia foi o texto proposto pola Presidencia emendado segundo a proposta de emenda presentada. Así e todo,
entendemos necesario presentar ante o Pleno unha nova proposta que clarifica a periodicidade das sesións ordinarias e proporcione a adecuada seguridade xurídica. E se propone ao Pleno o acordo de celebrar as sesións ordinarias o último venres dos meses de xaneiro, marzo, maio, xullo, setembro e novembro no Salón de Sesións da Casa do Concello ás 20 horas. O último venres, vale. Pensaba que non debemos escoller. No caso de ser efectivo, trasladarase ao venres seguinte. O alcalde, previa consulta aos concellos, poderá acordar por razones de oportunidade e economía administrativa desplazar a data de celebración 5 días antes ou despois da restablecida. E así mesmo, o plazos poderá ser aumentado en caso de circunstancias extraordinarias oportunamente comunicadas aos mencionados concellos. Sí. Moncho. Bueno, respecto a este, evidentemente houve un erro no pleno da votación, que non se votou a súa inclusión no pleno, e en consecuencia, naquele consecuencia foi aprobado o texto proposto por presidente, non foi proposto a votación o texto da presidencia, pero bueno, tampouco é unha cousa que non que tiña importancia, e a verdade, a segunda proposta, eu sí que quero que figure a verdade, a segunda proposta de emenda presentada polo BNG. Polo BNG. Non me digas, nada máis. Non o puse. Non, Aquí arriba, sí. Debe estar aquí. non, presentar aquí. Aquí está. Sí, O voceiro do grupo municipal do Banegal. Queres tamén que... Proposta alternativa polo voceiro do grupo Pues la alternativa sí, pero como enmenda, o cambiar y considerarla como enmenda, esa enmenda también hay que presentarla como enmenda, en todo caso. Pero es el mismo texto. De facto se trataba de una enmienda. Estamos hablando de lo mismo. No sería... También entrar en el segundo proposta de enmenda presentada por la enmenda. Si se pone ahí. No, non teño problema, pero Vale. aprobamos con ese engadido aí. Partido Popular. Votos a favor? Unanimidade. Aprobación, tercer punto, da conta xeral do exercicio económico 22. Por fin, houve unha comisión na parte que estuvo Belén, eu, o PP creo que non ven, a comisión de contas. Bueno, dixo a palabra. Nada, a conta xeral que xa estivo en exposición ao público e foi dictaminada pola Comisión Especial de Contas e agora o seguinte paso do procedimento é aprobar a conta que só ten as contas do propio Concello, non temos outros órganos, que remitir a conta xeral aprobada sobre o conto da documentación que integra a fiscalización do Tribunal de Contas e o Consello de Contas de Galicia. Sí, solo unha cuestión, desde logo eu con bastante que non fui partícipe desa conta xeral, pero sí, eu tenho unha ollada e boto de menos un pouco máis de claridade en canto ás contas, non? Que non todo sea un saco global, aí se determinen esas partidas, tanto ingresos como de gastos, a que van destinadas, porque gastos de obra nueva, ingresos para obra nueva, e todo así non determina ni non clarifica nada a contabilidade, sei que a contabilidade a administrativa é tan engorrosa, pero se pode facer os grupos para clarificar un pouco e que por menos os concelleiros teñamos unha idea de que van esos gastos e se contraen eses ingresos. Nada máis. Por outro lado, xa digo que nos da miña parte houve bastante. Partido Popular. Votos a favor? Abstencións? Punto número 4. Proposta de acordo de aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal adicional 2/2023. O Pleno da Deputación aprobou o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal Plan único post-Plus 2023 no marco das súas bases reguladoras
acordo de aprobación do POS-Plus 2023 inclúense tanto un plan básico como un plan complementario composto polos investimentos financieramente sostibles solicitados polos concellos de acordo co previsto na base 4.3. Estes investimentos apróbanse con naturaleza de reserva e a súa finalidade é poder investir en cada concello os créditos procedentes dunha maior achega provincial deste plan no caso de que esta Diputación así o acorde. O importe da achega provincial asignada a este concello é o seguinte: 310.101,86 euros. De conformidade coas bases da convocatoria, na primeira fase inclúense os investimentos financieramente sostibles, xa incluído no plan complementario o POS-Plus 2023, cuxa documentación xa foi presentada no seu momento polo Concello, confirmándose a súa inclusión definitiva no POS-Plus adicional 2/2023 do seguinte proxecto: acondicionamento do escenario do auditorio por 139.912,02 euros. Considerando que para a segunda fase do POS-Plus adicional 2/2023 restan un total de 170.189,86 euros, se propone ao Pleno da Corporación a adopción do acordo participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POS-Plus adicional 2/2023 da Depuración, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos subsectos que se indican a continuación: a financiamento de gastos correntes, a achega provincial aplicada ao financiamento de gastos correntes e vengados en 2023 polo 170.189,84 euros. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado con as concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, comprometerse o Concello a incluir no Orzamento Municipal do 2023 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade do 2023, se houbera, solicitar da Deputación a delegación deste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, se achegase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorízase tamén, no punto sexto, a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Agencia Estatal da Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. É facultada expresamente da Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e exención do acordo e do expediente. Sí, por a nosa parte votamos de menos que nos plans provinciales se ven prácticamente o que viña antes, que haxa un consenso entre tanto o Goberno como a oposición para realizar obras, non? E incluídos no plan provincial. Por outra parte, vemos que tanto no plan único inicial como o plan adicional son casi 600.000 euros e se dedican a obras, prácticamente unha obra única exclusivamente por 273.000 euros e 834 euros. E se deixa para gastos correntes, que a pregunta ven aí, a que van dedicados 347.391 euros. Parécenos completamente excesivo cando hai necesidades ao longo do Concello de cuestións como rúas, saneamento e tal. E só se dedique tanto o plan, o primeiro plan como o segundo plan adicional, a unha soa obra, que é necesaria, non digo que non, pero creo que hai máis necesidades neste Concello para incluir obras nos plans provinciales. Eu creo que están para obras. E, por outra parte, a pregunta tamén é a que van dedicados eses gastos correntes. E logo, gustaríame, por lo menos, que me informara o secretario de que este é unha obra, por lo menos, técnicamente exhaustible, ou como de chama, non recordo agora, Eficiente. Non, ten que estar incluídas e necesita, por lo menos, un informe de gastos, de ingresos que se van a hacer con esta obra, que non está na documentación, ese informe. Eu creo que é necesario que así o piden as bases.
Estado de Forrexas, se olvide e pasa cando Non me corre presa, pero quería ser. Partido Popular, Pero se non me contestaste a que van dedicados, a que partidas van dedicadas non, cando se... os 347.000 euros. Mas que ninguén tienes que saber a que van dedicar, non? Se tu estás habituados aquí, eu creo que tamén é unha pregunta por tua parte. Non falta Sabes cancións? con que digo, porque además teño que un informe de intervención. Eu digo saber canto, senón eu digo xo claramente, sabes que canto vale o lixo no noso concello, o cabo do ano, sabes? Non, eu quero saber 347.000 euros, outros non. Quería saber que partidas, canto vai a cada partida, e se é para lixo, canto vai para lixo, canto vai para luz, isto ten que haber un informe e aquí non está. os ingresos non se dedican directamente a unha cousa en concreto. Basta correrte. Ti sabes que os ingresos son de diferentes fontes e poden estos o que tenen que facer é subvencionar o capítulo 1, o capítulo 4, 5 esos son de 1 a 4, son 4. Que son cartos correctos, o que non podéis facer con estes cartos con este crédito, realmente, con estes cartos financiar inversións. Yo sei, pero quería saber a que partida va. Non ten eso é unha decisión política, non é... Partido Popular, Sí, eu insisto no que dixo mucho o que acaba de dicir, non? O que nos parece a nos é que a cantidad dedicada a gastos correntes pode dar a palabra a usted, pero portavoz, é o que debe cuidar a palabra, non? Non. o dedicado a gastos correntes nos parece unha cantidad totalmente excesiva. Porque entendo que a postura nuestra por súa parte señor alcalde, do equipo de goberno, dado que está aplicado xa o modelo da maioría absoluta neste punto, non? E ao mesmo tempo falta a justificación do gasto corriente. É dicir, o gasto corriente neste sentido tiene que estar motivado, é o que di Ramón Maceda, a que se vai dedicar esta cantidad concreta. Non podemos chegar aquí ao pleno, vostede nos trae esta cantidad, a cantidad que excede do que se dedica a obra do auditorio e dedicala ao gasto corriente. E isto pasa porque non hai presupuestos aprobados realmente, porque senón sería limitado o seu gasto, estaría limitado. O seu secretario di que non, efectivamente, que pode ser financiado por diferentes fuentes, pero o que tratamos de aclarar é que este gasto corriente non se motiva na proposta do acordo, non se motiva ao que vai dedicar. Hai unha actitud totalmente arbitraria nesa dedicación de fondos públicos. E, por insistir, isto ocurre porque non hai presupuesto aprobado. Ustedes debido a aprobar un presupuesto. Teñen unha maioría absoluta. Dicir, eu non podo chegar aquí, dicir, vou dedicar 170.000 euros a gasto corriente, porque que é gasto corriente? É o gasto de personal tamén. Vale? Son contratos que se poden facer tamén por aí. Por tanto, se hurta a oposición do que di Ramón Maceda. Con ele estou de acordo. Ao que vai dedicado eses fondos. É moi importantísimo, porque todos os veciños e veciñas ten que saber a onde vai eses fondos, que é o principio de eficiencia dos recursos públicos. Non? Ten que estar ben justificada esa proposta. Por tanto, nós en un principio nos vamos abster a proposta, porque non entendemos justificado a proposta de acordo. Non entendemos. Bueno, entendo no sentido en que usted, como maioría absoluta, ao pode dedicar, efectivamente, pode aprobarlo, pero non está debidamente justificado. E mire que eu digo, porque é moi importante saber que todos os veciños e veciñas ao que se vai dedicar os cartos públicos, aos recursos públicos. Votos a favor? Abstencións? Pasamos a parte de
necesarios, e eso nunha situación na que estamos ahora mismo, como estuvemos no Gran, que ten un impacto no sector bastante importante como o turístico en la nota, sobre todo no Gran, e ese retraso que houve na contratación dos socorristas. Houve un retraso na convocatoria das bases que se quedou convocado o 22 de xuño, un retraso no que, si mal non recordo, pero se solicitaban 5 socorristas e un auxiliar, e nos que se presentan 6 socorristas. Ao final, que se fai unha valoración o 6 de xullo, cando xa deberían estar contratados, e iso motiva que quedemos só con 3 socorristas e un auxiliar, porque esos 7 que se presentaron, 4 deles foron contratados en Muros, porque Muros empezaron o 1 de xullo. Nos empezamos, como que digo, a temporada de baño, os turnos dos socorristas, hasta o día 12, con os 12 días de retraso. A contratación, pero foi o 12 de xullo. Entón, eso provoca unha situación de inseguridade que afecta a veciños, que afecta ao sector como turístico, e despois tamén hai detalles como algo que estuveron sin lancha hasta o día 15 de xullo, porque estuvo todo ano sin arranxar, parece que se trocou o Gran para facer ese arranxo desa lancha. Entón, eu quería transmitir esa sensación de inseguridade que hai na veciñanza, pero tamén quería dar unha pequena explicación por que este retraso a hora de a contratación destes socorristas que nos levou a unha situación na que deberíamos estar con 5 socorristas para que non estamos só con 3. Nos fixemos a contratación a partir de que nos van a resolución. Non podemos facer antes. Hai concellos que a fan antes, a nós únicamente dixemos que iso pode ser un problema para facer a resulta antes de que se veña a resolución da subvención. Pero de todos os anos que contratado empezamos a contratación o día 1 de xullo. O feito de que marcharan da lista para outro lado, eso tamén que ver. O ano pasado marcharon de Núñez e non para nota. Claro, pero marchan porque evidentemente se abre a plaza en Muros ten unha contratación fija e aquí non está sin a valoración o día 16 de xullo, evidentemente eu se son un traballador e a donde primeiro me asegure o traballo. Non fui esa causa, pero bueno, eso... En Muros estaban traballando o día 11, o día 1 de xullo, e aquí non se fixa a de valoración hasta o día 6 de xullo. Cando nos dan a resolución, nós estamos aí a cañón todos os días, pero non nos mandaron a resolución, tan pronto non a mandaron, fixamos a convocatoria de bases e de concertación. En todo caso, é unha situación que penso que é bastante... Para nós foi angustioso, claro, foi angustioso que 15 días antes pasou o que pasou. A dúas nenas que Por eso mismo, que por haber socorrido isto, igual pasa aí mismo, Pois eu penso que neste caso, porque a responsabilidade da contratación é o Consello e o equipo de goberno, penso que debería de estar en situación para que non se vedan estas circunstancias. No, curioso da subvención esta da Xunta, que tan tarde, a resolución, bueno, casi todo, é que se quixera facelo por outra vía, hai xente que pensa, coño, contratado unha empresa privada. Se contratas unha empresa privada non se subvenciona, ten que ser por bases e concurso. Entonces, estás maniatado. Despois, neste sector, agora hai unhas certificacións exigibles. Como teñas esa certificación, non vale todo o mundo, non é como antes. As persoas, por exemplo, no Concello de Carnota non hai ninguén que teña esa certificación. Antes había persoas que a tiñan, era máis doado, porque, bueno, había xente de aquí e facía a xente de aquí. Agora, Con a situación en que se presentaron 7 socorristas para esas bases, que ao final se acabaron contratando só 3. E o Consello de Muros, 4 deles que se presentaron aquí, están contratados no Consello de Muros, empezaron o día de xullo. Xa, porque fixaron antes da resolución, fixaron a contratación. Claro, pero evidentemente, non creo que ese debería ser a solución neste caso. Que non deixar sin socorrista ou sin socorrista durante os 12 días que depois estar con menos personal que debería para non sabemos perfectamente as playas que hai aquí, se a súa playa de Carnota debería levar máis que socorristas, aí estamos de acordo, pero evidentemente penso que non se pode producir esta situación de inseguridade. O tema da inseguridade, repito, chega. Sabemos que temos 25 km de costa, que temos máis playas por toda a costa, se non pasa na de Carnota, pode pasar na de Lerina, o sea, eso... Sí, pero o máis fácil que pase con 3 socorristas só que con 5. O feito de ter socorrismo non é así, está ben. Evidentemente, 5 socorristas, digamos, eran máis que 3, é máis que vai incluso para organizar os turnos de vigilancia e máis. Sí, ahora solamente quedamos un lunes sin solo auxiliar, porque o resto dos 6 días está co servicio
matizar, aparte de facer outro roco, pregunta, como queiran chamarle, quería matizar unha cousa. Eu creo que isto publicase no blog e se publica para todos os concellos ao mesmo tempo. Se non se espabilou e os outros espabilaron antes, nós quedamos sin ele. E agora, por digo que chegou tarde para aquí, ou chegou tarde para aquí, está publicado no blog e é para todos. Por lo tanto, eu creo que a dilación hai que buscar en outro lado, non solamente que nos chegamos tarde, está publicado no blog e o mismo día para todos. E por outra parte, aparte das socorristas, eu quería facer unha pequena pregunta. No pleno do 25 de 11 de 2021, se subiu, se trouxe unha ordenanza para a regulación das autocaravanas aquí, e se retirou por un dos motivos que iban para incluir precisamente a liga que se estaba tramitando o proxecto e logo se fixo, non? A día de hoxe non hai nin ordenanza, estamos no 23, xa casi vamos para o 24, e os veciños estamos pagando agua, luz non, porque ainda non a puxera, pero me quedo coña, e a extracción da fosa séptica dos pecados. A miña pregunta é, para cando se vai facer esa ordenanza, o máis pronto posible para que entre en vigor e, por lo menos, cobrarle as autocaravanas de repercutir algo no concello, non? Eu creo que os veciños non temos por que estar pagando os turistas nin a agua, nin a retirar fecales da fosa. Quedan os meses que quedan hasta diciembre. Eu creo que é un curso facer esa ordenanza e, por lo menos, cobrar. E outra cousa, se é para autocaravanas, aquelo, non sei que pinta de turismo salido, creo que é un pouquinho máis de vigilancia no tema, sei que hai, pero creo que era un pouquinho máis de vigilancia con respecto a eso, para que non vayan turismos a aparcar, non ten que aparcar unha autocaravana. Era simplemente ese, se me queres contestar para o tema da ordenanza. Sí, o dos turismos, sobre para empezar por o final, todos os turismos que aparcaron foron multados. De feito, señorizouse, está clarísimo que solamente é para autocaravanas e todos os turismos que foron dentro foron multados pola nosa policía local. E con respecto á ordenanza, estamos parados nun informe fiscalizador, que é un coñazo, porque, que explique máis o secretario, no sentido de que fiscalizar desde o público hai que fazer un estudio moi elaborado, incluso hai que tomarlo con unha empresa de fora para crecer, non temos posibilidades dentro dos nosos recursos humanos para facer un informe fiscalizador. E dúas, espera, non deixo-me acabar a cousa, se te deixo falar. E dúas, estamos baraxando a posibilidade de facer unha concesión que é moito máis áxil, facer unha concesión da área que estar nos gestionando. Nós é o sistema público pequeno, como o noso. Gestionar unha cuestión destas, pois é moi importante. Quizás sea mellor o que estamos empezando a facer xa, que é facer unha concesión da área. O terreno non é notificado. Sí que é. Porque senón non podría a Perdón, Diputación emitir. o terreno non é municipal. E sei o que falo. Eu tamén sei o que falo. Ocupamos aquí. Vas ao urbanismo é Ocupamos o papeleo do registro municipal. Aparte que... Eso foi vendido, perdona. Foi vendido. Pode falar eu. Aparte que a Diputación financia onde é terreno municipal, se non financia. Objeción. Posesión. E eso foi unha cesión. Bueno, eso non vamos a entrar neste debate. Non, é tan fácil como ir ao registro e É que tirar. xa fomos. É É que xa fomos. xa fomos. Non está... Se non te estaba falando con tanta... Eso non está... É privado. Se non fostes, Non é privado. pero non fomos. Non vou entrar na terna. Eu digo porque a hora de unha concesión, ao mellor acepta. Non digo Vale. máis. Partido Popular, Si eu quería facer unha pregunta, estou buscando aquí nas solucións notificadas,
no Estado Administrativo, que hai dúas sentencias, parece ser, dunha relación laboral onde se califica de indefinida non fixa. Quería mesmo que é seguinte: se o Concello se opuxo a esas demandas, ou contestou esas demandas. Ese é o objetivo. Temos representantes. Sí. E se opuxo, ou houve conformidade, ou houve allanamento á demanda. Opúxose. Ben, remata a sesión, nada máis que decir. Gracias por vir a todos.